A policía busca ao autor dun delito de condución temeraria. Trátase dun patinete eléctrico que circulaba a 180 km pola zona residencial das Avesadas, no municipio de Ribeira. Segundo algunhas testemuñas, o autor foi visto por última vez na reta de Palmeira mentres gritaba: "Rapaza, onde se paga isto?". Ao parecer, o vehículo pertence á filla do suposto infractor quen lle fixo un tuneado ao vehículo, co propósito de aumentar un pouco a súa velocidade. Eu xa dixen ao meu pai que primeiro tiña que aprender, pero non me fixo caso, e sempre pensa que sabe máis que ninguén. E nada, enseñinlle a encendelo e pium, salou disparando, que xa non me deu tempo a dicirlle como se paraba. Podería dicirme cal é a duración de batería do vehículo? A ver, está recén cargada e dura unhas 6 horas. Parará sobre as 4 da tarde, o que non sei onde. A Policía Nacional de Vigo detivo en Coia a un mozo de 20 anos por picar as rodas de ata 70 vehículos da localidade. O mozo a que se lle imputa delito por danos en vehículos non ten antecedente e pasou ao xulgado de instrucción número 6. Ali na porta está a nosa compañeira. A policía estima que a día de hoxe hai uns 70 vehículos afectados. Podería decirnos cales son os motivos para facer isto? É que no mundo hai pouco aire, as rodas teñen moito. Mira, outra roda. Devolvemos a conexión. Ei, para que do meu coche! O tempo. Como vemos na imaxe do satélite, as borrascas seguen afastadas de Galicia pola barreira anticiclónica. As nubes altas irán a menos co avance do día. A temperatura superará os 35 grados. Sen dúbida, hoxe vai facer un tempo seco e caloroso. Economía. O prezo da luz segue desbocado. Dende hai 3 meses o prezo da electricidade subiu un 47% e a súa tendencia segue sendo alza. A luz non parou de subir e subir. O seu prezo alcanzou récords históricos, situándose por encima dos 200 euros o megavatio. Para paliar este incremento prolongado, o Goberno aprobou este mes un plan de choque para que o repunte non perxudique tanto aos consumidores. Eso é un plan de choque. Veña para baixo. Pero, nin nada. Veña para baixo. Tanto subir e tanto subir. Pero baixo che digo, se non queres levar. A crise do Covid afectou severamente o sector do deporte. Os eventos cancelados, as bancadas vacías, as vendas do merchandising paralizadas fixeron que nalgúns equipos de inferior categoría non houbese presuposto para o mantenemento da cancha e fixeron que nalgúns casos quedasen convertidos en verdadeiros campos de terra. Nestes tempos hai que apretarse o cinturón e inventar unha nova estrategia de entrenamento. Veña, a sachar, así facedes exercicio e máis sacamos uns cartiños cas patacas. Noticias de última hora. Acabamos de recibir a noticia de que o conductor do patinete eléctrico acaba de ser atopado no alto da Curota. Ao parecer, un cabalo que escapou da tradicional rapa das bestas saiu desbocado chocando co demandito vehículo. Afortunadamente non lle causou ningún dano físico ao cabalo.
Ao do patinete está no desincrustando nestes intres na estatua do Miradoiro. Rematamos as noticias. Xa saben que poden seguir informados na web do noso telexornal Banda Seca ou no Facebook da miña tía Benita, que sempre é a primeira en enterarse de todo. Moitas gracias e ata mañá.